Os nacionalistas fixéronse eco das queixas de algúns pais a través da moción que veñen de presentar. Demandan máis seguridade no Parque de Venecia, con medidas como, por exemplo, o peche perimetral da zona de xogos por atoparse moi próxima á calzada. Desde que a normativa di que o perímetro dos parques infantís debe de ser ou ben de 30 metros ata a calzada ou ben separado da calzada por algún tipo de límite ben natural, ben artificial, e neste vemos como non hai desde logo nin os 30 metros nin ningún tipo de valado que impida o acceso dos nenos e nenas á calzada. Polo tanto, resulta perigoso cando os nenos xogan coa pelota. Xa todos sabemos que o instinto fai que nenos e nenas saian correndo detrás da pelota, e aquí a calzada está inmediatamente ao lado sin que haxa ningún tipo de separación. Solicitan tamén que se eliminen os bordos de formigón que rodean o parque por supoñer un risco para os nenos, ademais de limitar o espazo destinado ao xogo. A solución arquitectónica, digamos, que ten este parque reduce moito o que é o lugar de xogo de nenos e nenas, e contén algúns bordos de formigón que resultan perigosos cando hai caídas ou poden tropezar os nenos, podense lastimar. Estas demandas foron recollidas nunha moción que se debatirá no pleno do próximo martes.